Bom dia todo, bem-vindo. Welcome back to Flirting with 40. Today, we're going to read another chapter of The Little Prince in Galician. The title of The Little Prince in Galician is O Principinho. Vamos. Capítulo 4. Deste xeito, souben unha segunda cousa moi importante. O seu planeta de orixe era pouco máis grande ca unha casa. Isto non me podía sorprender moito. Sabía moi ben que aparte dos grandes planetas como a Terra, Xúpiter, Marte, Venus, os que se lles puxo nome, hai centos doutros que ás veces son tan pequenos que non se poden distinguir nin coa axuda do telescopio. Cando un astrónomo descobre un destes planetas, ponlle un número por nome. Chámalle, por exemplo, o asteroide 3251. Teño razóns ben serias para crer que o planeta de onde viña o Principiño é o asteroide B612. Este asteroide non foi visto máis que unha vez coa axuda do telescopio por un astrónomo turco no ano 1909. O astrónomo fixera entón unha gran demostración de seu descubrimento nun Congreso Internacional de Astronomía, pero ninguén le creou por culpa de seu vestido. As persoas maiores son así. Felizmente para o asteroide B612, un dictador turco impuxo ao seu povo, baixo pena de morte, a obrigación de se vestir á europea. O astrónomo informou de novo sobre o seu descubrimento no ano 1920. Ia vestido nun xeito moi elegante e todo o mundo aceptou a súa demostración. Se vos conto estes detalles sobre o asteroide B612 e se vos digo o seu número, é por causa das persoas maiores. As persoas maiores gustanlle as cifras. Cando lles falades dun novo amigo, nunca vos preguntan nada esencial del. Non vos din, como é a súa voz? Que xogos lle gustan máis? Colecciona bolboretas? Non. As persoas maiores preguntan, cal é a súa idade? Cantos irmáns ten? Canto pesa? Canto gaña seu pai? Pensan que soamente así o poden coñecer. Se lles dicides, vin unha fermosa casa chea de ladrillos cor de rosa, con xeraños nas fiestras e con pombas no tellado, non chegan a imaginar como é a casa. Hailles que dicir, vi unha casa que vale 100,000 pesos. Entón exclaman, ah, que formosa é. Así, se lles dicides, a proba de que o Principiño existiu e que se trataba dun ser engaiolante, que ría e que quería un año. E o feito de querer un año é unha proba de que existe. Encolleran o lombo e dirán que sodes uns nenos. Pero se lles dicides, o planeta de onde viña é o asteroide B612. Entón, quedarán convencidos e deixarán vos en paz coas súas preguntas. Son así, non se les pode ter isto en conta. Os nenos teñen que ser moi indulxentes coas persoas maiores. Pero nós, que comprendemos a vida, burlámonos dos números. A min gustaríame comezar esta historia a maneira dos contos de fadas. Gustaríame dicir, era unha vez un principiño que vivía nun planeta pouco máis grande ca el, e que tiña necesidade dun amigo. Para os que comprenden a vida, isto tería máis aire de verdade. Non me gusta que o meu libro sexa lido con lixereiza. Sinto unha pena fonda ao contar estas lembranzas. Hai xa 6 anos que o meu amigo marchou co seu año. Se intento describilo aquí, é só coa intención de non me esquecer del, porque é triste esquecerse dun amigo. Non todo o mundo gozou da sorte de ter un amigo. Eu podo chegar a ser como as persoas maiores, que soamente senten interese polas cifras.
Por iso, merquei unha caixa de lápices de cores. É moi duro poñerse de novo a debuxar a miña idade, cando solamente tiña intentado pintar, a idade de 6 anos, unha boa aberta ou unha boa pechada. Tratarei de facer uns retratos o máis parecidos que poida, pero non estou seguro de conseguilo. Un debuxo parecerase e outro non se parecerá nada. Trabucareime tamén un pouco o reproducir o tamaño. Unhas veces o principiño a ser demasiado grande e outras demasiado pequeño. Tamén hei ter dúbidas sobre a cor do seu vestido. Andarei como as autotiñadas sobre isto e aquilo. En fin, heime trabucar nalgúns detalles importantes. Pero teredes que me perdoar. O meu amigo non me daba nunca explicacións. Quizáis pensaba que eu era semellante a él. E eu, por desgracia, non son capaz de ver os años a través das caixas. Tal vez eu sexa un pouco como as persoas maiores. O mellor envellecín xa. Moitas grazas por ter lido comigo hoxe e vémonos a próxima vez. Chao, chao.